Pero, bueno, xa coñecedes casi todos a asociación, os que non xa estuvestes dando unha volta por aí, xa vos ensinaron. Eh, Moitas gracias por estar aquí, sobre todo neste día tan así complicado, sobre todo os que vides de fora, particularmente todos os poñentes que vides hoxe. Para os que non coñezades a FOSDEM é non sei se a maior, senón unha das maiores feiras de software libre que se fai en Europa, faise o primeiro fin de semana de febreiro, todos os anos en Bruselas. Este ano foi a 25 edición. Eh, bueno, eu este ano participei xa participei algúns anos como asistindo, pero este ano participei como poñente e casualmente, pois incluso na mesma track que a min había un galego, que era a Chema, e despois, bueno, falando ali encontrámonos con algún máis, entonces pensamos que sería pois, interesante xuntarnos aquí, porque ir a Bruselas está caro, verdad, últimamente. Entonces, nada, imos a falar un pouco, eu a falar un pouco de sistemas embebidos, que é o que falei ali, de Rust en sistemas embebidos, imos a falar de inteligencia artificial con David, que traballa en Mozilla, imos a falar de testing de distribucións con Sam, que traballa en CodeThink, pode ser? Onde está? Sí? Vale. Imos a falar tamén de gráficos con Chema, que traballa en Igalia, imos a falar tamén non sei exactamente de que, porque tiña dúas caras a charla, entón non sei que con que nos vai a sorprender, pero de sistemas embebidos e de cargadores para coches eléctricos con Santiago Saavedra. Bueno, nada, empezo eu porque é máis fácil coordinar se falla algo así ao principio e despois xa irá todo rodado. Entonces, vou a ver isto. Isto puedo prender. Este. Bueno, nada, eu o que vos comentaba, eu son Xavier Crespo, traballo en SC Robotics, somos unha empresa que estamos aquí en Vigo, facemos equipos de monitorización, sistemas embebidos, ao final electrónica diseñada a medida para resolver, bueno, pues moitos tipos de problemas que requiren pues, algo moi específico. En este caso, hoxe falo de un equipo para monitorizar contaminación lumínica, que é un equipo que levamos fabricando xa cousa de un ano e medio, unha cousa así. Eh, Como curiosidade, para nós é o primeiro equipo que programamos en Rust. Bueno, non a charla, aínda que pon Rust no título, non vou entrar en moito detalle na linguaxe, senón é máis unha visión a alto nivel, unha visión xenérica de por que creemos que isto ten futuro para nós, por que estamos empregando e por que pensamos seguir empregando en futuros proxectos, vamos. Antes de nada, bueno, sobre contaminación lumínica tampouco supoño que todos sabedes a problemática que hai. Eh, Todos menos, bueno, estamos en Vigo, xa que non todos. Eh, a problemática é unha obvia que é a contaminación lumínica que afecta aos astrónomos, a observación astronómica en xeral, pero bueno, logo ten impacto tamén en moitas outras áreas, desde a saúde, temas de conciliación de sono, ritmos circadianos e tal. A nivel ecolóxico, nos, por exemplo, unha das aplicacións que estamos estudiando con o noso equipo detección das rutas migratorias das aves e intentar correlar eso co impacto que ten a contaminación lumínica que xeramos artificialmente. E, de feito, hai en internet hai algunha, investigando sobre isto, hai algunha web interesante que pon mapas e rutas dos paxaros e como esquivan as zonas máis iluminadas ou como os despistan, digamos así. É bueno, un tema importante, bueno, logo tamén hai un tema evidentemente cultural, de pérdida de identidade cultural, que, bueno, hai un término que acuñou o autor desta, que por primeira vez fixo referencia a este problema, que en inglés chamanlle noctalia, noctalia, en castelán non sei como se traduciría, pero bueno, enténdese. Como medimos a contaminación lumínica?
pois a contaminación lumínica medímola empregando basicamente un fotodiodo. O principal sensor que ten a nosa placa é un fotodiodo, e aquí, bueno, vedes dos fotodiodos, non sei se isto ten un láser. Bueno, hai dous fotodiodos, o da esquerda é, digamos, o que empregaban case todos os fotómetros antes do que fixemos nós, era o máis empregado na industria, e de feito un dos motivos polo que nos encargaron a nós facer este fotómetro é porque este integrado está descontinuado, entonces había que empregar un novo. Como vedes, o de esquerda é simplemente un fotodiodo que ten unha conversión a frecuencia, entonces no teu microcontrolador tes que contar pulsos, ver a distancia entre pulsos e así entonces tes unha idea de cal é a cantidade de luz que incide no fotodiodo. O da dereita, bueno, pois é no fondo é o mismo, pero máis novedoso, máis actualizado, digamos, xa ten unha interfaz I2C, entonces ten incluso varias canles, entonces ti podes programarlle a ganancia, o tempo de integración, interrupcións, si queres, para que te avise pois, se hai un exceso de luz, simplemente por I2C, pois les o último valor. Entonces, digamos que é parecido, o que pasa é que no caso anterior digitalizaba o microcontrolador, por decirlo así, no caso da dereita, pois xa digitaliza o propio integrado. Bueno, logo aquí hai moita máis ciencia. Isto dache unha lectura en crudo, logo a calibración xa é un mundo. Por exemplo, para que vos fagades unha idea, os nosos equipos calibras o cliente, que no noso caso o Instituto de Astrofísica de Canarias, téñenos ali durante 1 ou 2 meses, dependendo das fases da Lúa, teñen un dispositivo NAI, digamos, un valor de referencia, e calibran contra ese. O sea, isto dache un dato orientativo, se queres un dato científico, hai un proceso moito máis longo despois. Por que Rust? Esta diapositiva en concreto, bueno, esta imaxe é extraída directamente da páxina oficial do linguaxe. Creo que é interesante porque non hai moitos linguaxes que na súa páxina web falen especificamente de aplicacións para sistemas embebidos. Por exemplo, tes MicroPython, non é directamente que Python diga isto poderlo facer así e xa está para sistemas embebidos. Non, isto xa está diseñado, non está diseñado para isto, pero é unha das aplicacións que se teñen en conta a hora de diseñar a linguaxe. Vale? Estas tres características, bueno, pues a mí me parecen das máis interesantes a nivel de linguaxe. A primeira é o análisis estático. O que quere dicir isto é que en tempo de compilación, bueno, por exemplo, aquí vedes que defino un struct que é un GPIO, vale? Este GPIO pues, pode ser usando xenéricos, pode ser un input ou un output. Entón, despois, cando imos empregar, se vos fixades aquí, en tempo de compilación, se o GPIO está configurado como un input, eu só podo ler, non podo escribir. Isto xa en tempo de compilación, é dicir, eu antes de programar nada, xa sei que o meu programa vai a funcionar ou non. O que pasaría habitualmente en outros linguaxes, en C, C++, ou Python, ou MicroPython, ou que sexa, é que aquí, en tempo de execución, daríache un erro, ou para detectar ese erro, bueno, pues sería bastante complicado detectalo porque a placa seguramente ni siquiera fallaría, non che cambiaría o pin de estado, simplemente. Entonces, isto é moi interesante, porque xa en tempo de compilación che resolve un montón de problemas. Bueno, logo, un pouco que vos comentaba tamén, a memoria, estaba pensando, non sei como se dice, allocation reserva de memoria, sí. A reserva de memoria, o que vos decía, este linguaxe xa está pensado para aplicacións en sistemas embebidos. Entonces, se queres evitar a reserva dinámica de memoria, o único que tens que facer, non sei se ve moi ben, é poñerlle aquí esta coletilla, digamos. Entonces, gracias. Así perfecto. Esta coletilla, que dices, non quero empregar a librería estándar. Bueno, aí poderías poñer no alloc tamén, que fai unha cousa moi similar. Entonces,
cando non tes reserva de memoria dinámica, pois, por exemplo, non tes vectores. Pero o Rust, o linguaxe xa che facilita que podas empregar unha reserva de memoria basada non no heap, sino no stack, que podas, digamos, tú facer a túa propia reserva de memoria. Hai, por exemplo, crates, que son como librerías, que simplemente che dicen, bueno, eu un vector non o teño, é dicir, eu non podo apuntar a memoria un vector que crece, aumenta, decrece, eso non o podo facer. Pero podo ter un vector que sei que ten 8, neste caso, 8 bytes. Entonces, eso non podo ter nin máis, eu sempre vou ter reservados 8, se emprego máis, vai me dar un error. Entonces, o compilador en tempo de compilación xa sabe que ese é o espacio que ten que reservar e non necesita heap para nada, vale? E, bueno, aquí tamén unha das ventaxas de Rust, unha das cousas máis complicadas e fortes, é o tema do borrow checker. Do borrow checker, bueno, como se reservan non sei como traducilo a galego eso. Sí, é como pedir prestados bueno, como acceder aos teus diferentes obxectos, entonces, como compartilos. Eh, en Rust non che deixa como en C teño un punteiro e paso xa ti fai o que queiras con el, sino que aquí o tes tú ou o teño eu, os dous non o podemos ter. Bueno, isto é unha forma moi simple de explicalo, pero esa é un pouco a idea. Entonces, gracias a esas reglas, por exemplo, si tes varios fíos, como teño aquí, por exemplo, hai un fío, e logo, bueno, neste caso sería o fío principal. E se vos fixades, comparten un obxecto que é esta data, en realidad. E para compartir esta data, eso non é tan fácil como compartir un punteiro, sino que tens que crear unha referencia, ter un mutex, e logo clonar esa referencia. Entonces, solo podes acceder a esta data de forma segura, porque tens que acceder a un mutex, tes un punteiro que che conta cuántas referencias hai, entonces nunca vas a incurrir en condicións de carreira nin nada similar. Neste caso, aquí estou falando de fíos en sistemas embebidos. Bueno, de feito, isto é FreeRTOS, non é máis que fíos, son tarefas. O máis habitual desta parte de concurrencia en sistemas embebidos son as interrupcións, por exemplo. Sería algo similar. Non podes de forma segura incurrir en condicións de carreira empregando interrupcións en Rust. E, bueno, para nós como SC Robotics ou para min personalmente, o mellor de Rust, ademais da parte de linguaxe, que evidentemente ten moitas ventaxas, pero nós non traballamos en sistemas críticos, digamos, entonces tampouco é o que máis aproveitemos. Para nós o máis importante é a ferramenta que ten todo ao redor, vamos, por exemplo, tes Cargo, que Cargo é o sistema de building de todo o proxecto, de xestión, en realidad, do proxecto. Se queres facer build de todo o proxecto, que polo xeral simplemente tes que ter uns archivos .rs nunha carpeta e xa se encarga de todo. Se tes un makefile, boa sorte con makefile, dicindo que arquivos hai que linkalos, non sei que, bueno, aquí é moito máis sinxelo. Evidentemente se pode complicar moito, e de feito hai casos nos que se queda corto, pero bueno, digamos que resolve para nós o 90% das situacións sin ningún problema. Se queres programar a tua placa, correr, pois cargo RAM, evidentemente isto por debaixo chama a outras ferramentas que se encargan de toda esa comunicación coa placa, pero un Hello World son 4 arquivos de 5 líneas cada un, non ten máis misterio. É moi interesante tamén que ten integrado un sistema de testing, bueno, desde unit testing hasta test de integración, hasta test de documentación, entonces simplemente poñendo cargo test, no teu arquivo podes definir tests no propio arquivo da fonte que acceden a ese código e non tens que instalar nada máis, non tens que andar, etc.
ti estarías pelexándote con Unity seguramente para linkalo, bueno, complicaría bastante as cousas. E logo, o máis importante, que isto sí que en sistemas embebidos, C, C++, incluso MicroPython, é o sistema de repositorios ou de paquetes que ten similar en Python a PyPy. Podes engadir pois, paquetes para serializar, deserializar datos, para parsear de un determinado xeito os logs, enviálos máis comprimidos, que si hai registros que teñen bits, que che fai eso máis lexible. Bueno, hai crates, non sei, outro día deron as cifras, pero estamos falando de millóns de crates, dos cuales hai moitos que xa son compatibles con sistemas embebidos, é dicir, non é simplemente os crates para usar en ordenadores con grandes capacidades de potencia, de cálculo. Por exemplo, en sistemas embebidos podes facer isto. Podes facer cargo add BM280, que é un sensor de temperatura e humidade. É dicir, en vez de ter que, non sei quantas veces programastes vos un driver do BM para os vosos diferentes proxectos, pero unhas cuantas. Aquí non, aquí hai, bueno, hai un ou varios, en particular este, por exemplo, simplemente faz isto e xa no teu proxecto tes unhas funcións, só lo enseño máis adiante, tes unhas funcións, mira, aquí, por exemplo, instancio o busi2c, vale? Aquí eu só fixen cargo add e de repente xa podo facer isto. Bueno, creo unha referencia ao obxecto con unha dirección, o inicializo e mido. Xa está, non hai nin máis código detrás, nin isto é todo o código que hai que facer. Si queres outro sensor, este, por exemplo, o acelerómetro que temos na nosa placa, igual, fago cargo add o paquete, o crate, en este caso, que sexa, e despois, pois, fago un new para decirle a dirección que quero, e leo os datos. E non hai nada máis que facer. Alguén xa se molestou bueno, en todo o que hai por debaixo deso, que si registros, que si convertir os datos, os valores, as unidades, o que sexa. E isto é moi interesante. Isto, digamos que isto non ten moito que ver con Rust, si no fondo, pero isto en realidade é traballo hai un grupo de sistemas embebidos que estandarizou unha serie de interfaces, e a verdade é que a comunidade seguiu-nos detrás e seguiu, bueno, para os que coñecedes un pouco todo isto de Embedded Hall, isto o que fai é decir, un sensor I2C ten que ter implementadas estas funcións. Entonces, si, digamos, si o teu SDK, que todos son compatibles con se puxeron de acordo para que fosen compatibles con isto, pues, ahora ten todas estas ventaxas. Isto é, basicamente, gracias á comunidade. E gracias tamén a que casi non hai ningún fabricante que este implicado, porque se chegan a estar implicados, isto iría cada un por o seu lado. Entonces, como non hai ningún, pois é a ventaxa que hai. Hai un ou dous, e a verdade é que están implicados, e ahora mesmo isto xa é tan forte que xa todo o que se meta xa ten que cumplir con este estándar, digamos. Entón, isto para nós, para min, isto é o principal. Isto en C é inviable, sería moi complicado. Ao final, o que acabas facendo, o máis parecido sería entrar en GitHub, baixar o teu driver de Adafruit, que teña unha especie xa é algo similar, depender deso, pero é moito máis manual e menos colaborativo. O problema é o que conocemos, isto é novo para os sistemas embebidos. Nos antes tiñamos un proxecto, era 1000 archivos de C que dependían de nós, e se funcionaba mal, pois era a nosa culpa. Aquí xa se complica algo máis, porque xa depende, añadimos unha dependencia que fixo a videoscan, que está pois, conservando mantendo como ben pode, bueno, pois pode dar lugar a moitos problemas. Entonces, bueno, evidentemente, pois ten unhas ventaxas e logo ten un precio a pagar, como todo, pero bueno, digamos que o ciclo de desenvolvemento é moito máis longo, moito máis corto, perdón.
Entón, bueno, para nós, en Rust, en novos proxectos, eh, a ventaxa que ten a comunidade, o que vos dicía, pois hai moita comunidade que está facendo código para resolver pois moitos problemas de compresión de datos, de drivers novos, de calquera cousa que vos podades imaginar, xa para sistemas embebidos, logo para un ordenador normal, pois hai moitísimo máis. As ferramentas son comodísimas, a verdad, é moito máis sinxelo que estar pexándote con CMake ou con Make ou GCC por debaixo, eso é mortal. A documentación, bueno, sí, está bastante ben, non está, a ver, eu tampouco son o maior fan de escribir documentación, entonces non vou protestar moito, pero bueno, está bastante ben, te axudan bastante nos foros que hai, entonces, bueno, bastante ben. E, bueno, logo que decía de que non hai moitos fabricantes de chips que soporten de forma oficial, é dicir, todo o que facemos en Rust non ten soporte oficial, con excepción de ESP32. Creo que Infineon ten algunha cousa un pouco máis, pero Infineon é un pouco máis oscuro saber o que fan, porque xa non é tan público. Pero bueno, esa parte pois non vas a ter. Entón, o menciono porque hai moitas empresas as que lle dá un pouco de pánico. Vamos a facer isto en Rust se non está detrás o fabricante do chip que nos dá soporte oficial, porque aí están no seu, depende solamente deles. Entonces, bueno, é un dos problemas. Pero bueno, por exemplo, Volvo, o último todoterreno, non sei se é C90 ou un destes grandes, a ECU usa Rust. O sea que non hai fabricantes que o están xa empregando. Bueno, un pouco falarvos do fotómetro, a verdade non o trouxen, olvideime. O fotómetro ten 3 sensores, un sensor de luz, un sensor de temperatura e umidade de presión, que está dentro da placa, vale? Isto é un pouco porque a idea no futuro, bueno, hai dúas cousas que pode facer. Primeiro, detectar se entra auga, se entra humidade dentro da propia caixa, que é unha caixa estanca. Logo, pensamos que tendo a temperatura interna pode afectarlle o sensor de luz e en algún momento, tendo eses datos, se poderá mellorar a calibración dos equipos ou os resultados que dan. E logo temos un acelerómetro para saber cando a posición, porque a veces se move, entonces se non está apuntando directamente ao cenit, pois xa, o sea, ainda que o instalan fixo, o sea, a veces danlle un cliente, queren asegurarse de que instala ben, entonces pois teñen que saber a posición, e agora mesmo pois estamos traballando incluso nunha versión móvil, entonces tens que saber que datos podes descartar ou que datos podes asumir como válidos. En cuanto a conectividade, pois ten conectividade Wi-Fi, que ademais ten un ESP32C3, que é un micro basado en RISC-V, e ademais o micro principal do equipo. E a maiores temos dúas variantes, unha con conectividade celular, 2G, LTE, NB-IoT, e outra con conectividade LoRaWAN, que se conectan digamos, falan co chip, co ESP32 mediante comandos AT. Bueno, logo, nada, varias cousiñas máis, pero xa botóns para entrar en configuración, pero bueno, eso xa é, digamos, xa non é tanto para o usuario final. O dispositivo non ten ninguna forma de abrirse, a non ser que desatornilles, para encendelo e apagalo ten un imán, un real switch, que o encende e apaga, de forma que cando lle checa ao usuario sabe que está estanco e non ten que facer nada máis. O ciclo de traballo un pouco este, aquí puxen en vermello as cousas que basicamente dependen de un crate externo, que non é, bueno, iba a decir que non é noso, neste caso hai moitos que fixen por nós, vale? Pero isto está disponible para que se algún de vos quere facer algo similar que empregue, por exemplo, conectividade un modem igual que empregamos nós, ahora só ten que facer carregar, porque alguén, neste caso nós, xa o fixo público. Entonces, recollemos unha mostra, bueno, aquí xa vedes, collemos sensor de luz, este é un crate,
bueno, facemos uns cálculos, collemos o sensor o BME, outro crate, acelerómetro, outro crate, e o metemos en un buffer, bueno, aí facemos unha serie de cálculos para propósitos máis científicos. Logo tomamos unha serie de decisións, que si ten batería, que si o buffer está cheo para determinar si podemos enviar ou cando podemos enviar, e despois nos conectamos e enviamos. Isto tamén é un crate, tanto para Wi-Fi, que é o crate que dá o propio fabricante en este caso, como para celular, que é un crate que desarrollamos nós, e para LoRaWAN, que tamén é un crate que desarrollamos nós, vale? E despois decidimos se é día ou noite, isto en base á posición e en base ao tempo podes determinar se é día ou noite, porque se é de día, pois non ten moito sentido tomar mostras de luz, entón aforramos esa batería. Isto tamén é un crate, o que faría en C pois sería ir a Wikipedia e ver, o sea, ao final é unha fórmula, é ir a Wikipedia, ver que fórmula hai que meter, probala e poñela. Aquí, un pouco máis sinxelo, faz cargo a Sunrise, creo que é, xa che dice é día ou é noite. Non tes que pelexarte nada máis. E bueno, un pouco de consumo, este é un ciclo de muestreo e envío. Nos o que facemos é enviamos e logo recollemos datos durante X veces hasta que enchemos un buffer e logo volvemos a enviar. Así está todo o tempo, cada 5 minutos pola noite. Bueno, aquí vedes xa vedes que está o 25% do tempo está encendido, en este caso o equipo, porque tomar unha muestra lévalle casi 90 segundos o minuto, porque hai que tomar varias muestras, facer cálculos, bueno, é máis un tema de ciencia, de que nos pediron esta forma de muestrear. Bueno, este é o consumo durante a noite. Aquí centrándonos un pouco neste consumo, bueno, isto é o que vos decía, un ciclo de muestreo dura 75 segundos, máis ou menos. Estes picos que vedes aquí todos son os picos onde facemos unha petición a algún sensor e responde, por exemplo. Vedes que aquí o consumo medio son 9 miliamperios durante este ciclo. Este é un ciclo de muestreo e envío. Entonces vedes que aquí mostrea, xa vedes que o consumo é ridículo, estamos falando de 9 miliamperios antes, isto é cando se encende o modem. Aquí xa hai moita máis chicha que darlle, e bueno, xa vedes que isto sube bastante a media do consumo. Pero bueno, en fase, o sea, en global, o consumo durante unha fase completa son 2 miliamperios, que non está mal, sobre todo tendo en conta que despois durante o día vai a dormir, entonces non temos un gran problema de duración de batería. Bueno, os resultados, aquí vos enseño unhas gráficas de algúns dos equipos que están no Teide. Xa vedes que a batería descárgase máis ou menos cada noite un 10%, que, o sea, hai marxe para que veñan varios días malos que non poda cargar durante o día, sobreviva sin ningún problema. En realidad creo que é bastante menos dun 10%, non sei se será un 7 ou unha cousa así, pero bueno, é pouquinho. Vedes os ambientes nos que está, isto é en inverno, vale? Entonces, isto creo que é principio de xaneiro. Polo día chega dentro da caixa a 28 grados, pola noite a 8 baixo cero. No verán suele chegar a 60 grados dentro da caixa e pola noite, pois, a mellor baixa a cero no Teide. O sea, ten que estar en ambientes pois moi extremos. Bueno, isto é unha gráfica do que veríades do sensor de iluminación. Durante o día desborda, entonces nos dá uns valores que salen da gráfica, digamos, e durante a noite, pois, aquí vedes a simple vista que se pode ver, pois aquí vedes cousas como que aquí empeza a aparecer a lúa no ceo. Feito, creo que é a seguinte diapositiva. Bueno, aquí vedes como o pico da lúa se vai movendo, dependendo da fase da noite. Eso podelo ver a simple vista, vale? O sea, eles fano para cousas moito máis complexas, pero bueno, a simple vista xa podedes ver algunha cousa interesante. Nada máis, hasta aquí. Moitas gracias a todos. Se tes cualquier pregunta, estou aquí para axudarvos.